Falta de 3 días para que termine el año, esta mañana el alcalde y el presidente de la Confederación Hidrográfica Miño-Sil firmaban un protocolo por el que el Concello pone a disposición suelo municipal para la construcción del centro de operaciones de la Confederación. Para Francisco Rodríguez, este convenio pone el broche a todo un año de colaboraciones. Culmina un ano de intenso traballo, de desenvolvemento, en dúas liñas, no ámbito de dúas liñas prioritarias para nós, para o goberno municipal. Dunha banda, trátase de reordenar, trátase de recualificar, en definitiva, de rexenerar zonas da cidade que en este momento están deterioradas, están convertidas en zonas urbanas, pero moi residuais, e por outro lado tamén se trata basicamente de incorporar novos equipamentos e novos servicios públicos na nosa cidade. Se inicia ahora el proceso de cesión de la parcela ubicada en Os Remedios, en donde se construirá el nuevo equipamiento, que además contribuirá a la recuperación de este entorno. O Concello inicia hoxe mesmo os trámites de cesión desta parcela, unha parcela de 1.470 metros cuadrados que vai a permitir á Confederación construir 4.000 metros cuadrados para dar cobertura ás súas novas necesidades.